Alberto Núñez Feijóo, moi buenas noches. Que tal? Moi buenas noches. Presidente do PP galego, presidente da Xunta de Galicia, o vindeiro 22 de maio, eleccións importantes, segundo moitos analistas. En cantas cidades galegas vai gobernar o Partido Popular despois destes comicios? Aí a clave a teñen os veciños das cidades galegas. Xa me gustaría a min sabelo. O que sí é que estamos en disposición de gobernar en varias cidades galegas. Estamos en disposición... Mire, si vostede seguía polas enquisas desta casa, que son as enquisas que se publican todos os días, pois estamos en condicións de poder gobernar en 4 cidades, 3 cidades, 5 cidades, non o sei. O que sí podo asegurar é que as enquisas son un pouco mellores que fai 4 anos, os resultados das urnas, fai 4 anos foron que temos maioría absoluta en 3 cidades e que gañamos, creo recordar, en todas as cidades, incluso en Pontevedra. Cal dan por perdida? Ninguna. Por perdida non podemos dar ninguna, porque nas eleccións xerais e nas eleccións autonómicas, que son as dúas últimas, despois das eleccións municipais, en todas elas gañamos as eleccións moi claramente. Bueno, falaba desas enquisas de hai 4 anos, das enquisas de agora, pero xa están recoñecendo, Alfonso Rueda se o fixo, que algún desgaste van a acusar. Non van a acusar desgaste nestes anos? Como consecuencia do acontecido estes anos, Rueda dixo clarísimo, que sí que contan con que algunha perda de votos aconteza. Sí, o que hai agora é que hai máis partidos, non? E o que hai agora é que hai máis desafección. Estamos vivindo momentos de desafección política, así como vivimos momentos onde a política era moi importante en España, que foi cando realmente fixemos cousas importantes, os pactos da Moncloa, a España das autonomías, a España do ingreso na Comunidade Económica Europea, a España no ingreso na Unión Europea, a España da peseta ao euro. Eso foi cando a política era importante e para España eso funcionaba. Agora, pois, últimamente, hai bastantes asientes que chegan á política con intención que destruir a política, que destruir as institucións, e, lóxicamente, hai un desacougo de moita xente sobre a política. Mire, dependerá da porcentaxe de participación, dependerá do que pensen os galegos que é mellor para eles nos próximos 4 anos. E por iso a campaña electoral o que é clave non é para mudar definitivamente os votos, pero sí que é clave, polo menos así o entendo eu, para explicar. E para explicar, bueno, que tería sido de Galicia e de España se no ano 2011, nas últimas eleccións municipais, houberan gañado os mesmos, as mesmas políticas económicas, as mesmas políticas sociais, pois que estuveron gobernando España nos últimos 8 anos, é dicir, o Partido Socialista, ou se houberan gañado os mesmos, os nacionalistas, que, por exemplo, nestes últimos 4 anos se dedicaron non a plantexar os problemas da xente, sino a crear bastantes problemas. Me refiro a Cataluña, me refiro ao referéndum, me refiro a este tipo de cuestións que, na miña opinión, non están na xenda das familias e non están na xenda da xente. Presumen vostedes de xestión económica, despois poderemos entrar algo en algún detalle, pero a pesar de presumir de eso, parece que a xente, ou unha parte da xente que os votou hai 4 anos, nestes momentos non están moi de acordo con que esa recuperación económica se este producindo. En que están fallando? Porque a xente non acaba de comprar ese discurso? Mire, eu creo que a maioría da xente non discute que agora xa non estamos falando de recesión económica, senón de recuperación económica. Xa nadie fala de canto se incrementa o paro, senón de canto disminúe o paro e cantos empregos somos capaces de crear e cantas altas na Seguridade Social hai. Hoxe temos 20.000 altas máis que fai un ano. Pero si se discute moito de que tipo de emprego se está creando, de como se está facendo esa recuperación. É mellor discutir que tipo de emprego se está creando que discutir canto emprego se está destruindo. Por lo tanto, xiramos definitivamente. A economía se está movendo e hoxe, obxectivamente, calquer indicador, calquer institución pode acreditar que a economía galega e a economía española está mellor hoxe que no ano 2011. Bueno, as cifras de paro de momento están bastante idénticas a cando Rajoy chegou a Moncloa. Sí, evidentemente. O que pasa é que cando Rajoy chegou a Moncloa tiñamos un ciclo de destrucción nos últimos 24 meses do goberno socialista de 3,5 millóns de parados. Parar este ciclo, invertir o ciclo e empezar a crear emprego nun país que tan solo fai 3 anos todo o mundo falaba de que día, que semana ou que mes íbamos a entregar as chaves do país para que gobernaran as institucións europeas, o conocido rescate, pois, lógicamente, eso non é fácil. Mire, en Galicia, en abril, a última estatística de paro, temos o mesmo paro, 244.000 personas que tiñamos en abril do ano 2011.
Por lo tanto, menos paro que no ano 14, menos paro que no 13 e menos paro que no 12. Pero de verdad, Presidente da Xunta, cree que as cifras que seguimos tendo de desemprego e que o que siguen dicindo todos os estudos económicos de como vai evoluir ese paro, se pode presumir de algo do desemprego ou a mensaxe ten que seguir sendo que este sigue sendo o principal problema que ten o país? Primeiro, o principal problema que sigue tendo este país é o paro. Segundo, creo que non debemos de presumir, porque quen crea emprego, quen está dando a volta ao marcador, quen está falando de recuperación, quen está falando de crecemento, quen está falando de creación de emprego, só é a sociedade. Nós somos un reflexo do que está ocurrindo no noso país. Somos responsables das decisións que adoptamos e as decisións que adoptamos non perxudicaron, ao contrario, beneficiaron ese cambio de tendencia. Pero, sin dúbida, hai moita máis xente, todavía, baixo os efectos da crise económica, que xente que se está beneficiando da recuperación económica. Creo que eso está claro, non se pode discutir. Hai moita máis xente todavía con problemas que a xente que solucionou parte dos seus problemas pola recuperación. Pero o certo é verdad é que hoxe, nos debates, nas tertulias, nas discusións no Parlamento, podemos estar discutindo si se crece máis, si se crece menos, si hai máis baixada de paro, si hai menos. O que non estamos discutindo é que estamos nun período de recesión económica, nun período de crise económica. Estamos nun período de recuperación económica. Tamén se fala de que España é un dos países máis desiguais da Unión Europea como consecuencia do tipo de recuperación pola que se apostou, pero en calquer caso vostede falaba de novos partidos, creo que dixo que queren destruir o sistema. Que responsabilidade ten o Partido Popular, outros partidos convencionais, digamos, para que eses partidos estén recibindo os apoios que ao parecer están recibindo? Que fixeron mal? Pois, mire, os partidos que queren destruir o sistema son os partidos que perderon na transición. Como consecuencia, unha profunda crise económica, profundísima, como consecuencia que o noso país chegou a ter 6 millóns de parados, como consecuencia que o noso país ten unha porcentaxe de débeda pública altísima, como consecuencia que o noso país non era capaz de salir adiante, había moitas dificultades e moitas dúbidas de poder chegar a fin de mes, de poder comprar as medicinas, de poder pagar aos médicos, aos profesores, de manter as universidades, pois, lógicamente, eso produce unha eclosión social importante. Se, ademais diso, hai unha serie de casos coñecidos, hai unha serie de cuestións que afectan os partidos que levan no goberno, non nos partidos que non gobernaron nunca. Casos de corrupción, casos de corruptelas, casos de dúbidas, se crea un magma que esa xente que perdeu a transición aproveita pois para reinventar a transición española. E por eso, neste momento, estamos nunha situación na que simplemente fai uns anos pois que viñera unha persona e dixera, por exemplo, que a transición española foi un fracaso, que a transición española é simplemente un pacto das clases poderosas contra o pobo, ou que dixera que o pobo en España non ten libertades e que hai que liberar o pobo dos gobernantes, cando os gobernantes son unos señores elexidos polo pobo cada 4 anos, ese discurso sería inconcebible. Bueno, falaremos de corrupción, por suposto, da reacción que están tendo os diferentes partidos, principalmente o seu, o Partido Popular, pero voltando ás eleccións máis inmediatas do próximo día 22, se os resultados non son os que supoño que nestes momentos agarda, ou polo menos os que oficialmente agarda, que responsabilidade vai ter Alberto Núñez Feijóo neses resultados? Mire, pero se os resultados son que o Partido Popular perde as eleccións, o Partido Popular perde as eleccións porque ten menos votos e, en consecuencia, terá menos escaños e menos alcaldías, pois supoño que o Partido Popular de Galicia, pois o primeiro responsable teño que ser eu, son o presidente do partido. É certo que non son candidato en ningún municipio e é certo que acabamos, fai 2 anos e medio longos, de gañar por segunda vez as eleccións autonómicas, que son nas que eu son candidato. Pero eu non vou a esconderme nin agocharme por decir, non, é que os candidatos, os alcaldes, os elixen nas primarias ou no partido, e, polo tanto, eu non teño ninguna responsabilidade. Home, esa forma de entender a política eu non a comparto. Decir que o problema sempre son dos demais, é que o presidente do partido ou o secretario xeral do partido non ten ningunha responsabilidade sobre os resultados electorais, eu non plantexo esas cuestións. Por lo tanto, mire, os veciños de Galicia son os protagonistas. Si veñen xente intentando buscar un protagonismo que están perdendo últimamente, ou ven xente dicindo, mire, nós pactaremos con todos, salvo co Partido Popular e con Bildu. Eso é o credo do Partido Socialista Obrero Español.
Eu creo que os veciños están dando conta, en consecuencia, que hai dúas posibilidades. A xente moderada, a xente de centro-dereita e de centro-esquerda, só ten unha posibilidad, porque senón a coalición que se vai a montar en Galicia nas cidades, pois vai estar protagonizada polas mareas nunha cidade, por o Partido Socialista empatado coa segunda forza política noutra cidade. É dicir, o bipartito en Galicia, que os galegos consideraron que non era bo que seguira, e tan só lle deron unha oportunidade de 4 anos, ese bipartito agora está multiplicado e dividido. Multiplicado por 3 ou 4 e dividido entre 3 ou 4. E eu creo que os veciños eso van a ter en conta, e, polo tanto, eu me someto á consideración dos veciños, porque son os veciños, son os galegos os que me elexiron para ser presidente da Xunta, e tamén teño a responsabilidade de ser presidente do partido. Bueno, decía que vai a asumir as responsabilidades que lle correspondan. Por entrar en casos concretos, si Abel Caballero consigue maioría absoluta en Vigo, como parece indicar esa enquisa de sondaxe da que falábamos, que responsabilidade vai ter Alberto Núñez Feijóo? Pois mira, eu me sinto moi satisfeito do que fixemos en Vigo. Si me pregunta vostede... Se siente moi satisfeito do calendario, do timing, si se me permite a expresión de Vigo? Estaba intentando completar a resposta. Digo que me sinto satisfeito do que fixemos en Vigo porque acabamos de abrir unha nova etapa política en Vigo e acabamos de abrir unha nova etapa política cunha candidata que ten uns principios distintos do señor Caballero e que ten unha forma de facer política e un respeto pola xente moi distintos do que ten o señor Caballero. Un mes antes das eleccións era un momento de abrir esa etapa, que non houbo tempo antes. Se usted me pregunta, como me está preguntando dúas veces, si debemos facer eso antes, dígolle que sin ninguna dúbida a resposta é sí. E por que non o fixeron? Porque estará comigo que hai moita xente que non entende moi ben a estrategia do Partido Popular en Vigo. Eu podría decir, en fin, como está ahora de moda, que, bueno, que os compañeros do partido decidiron outra cousa, non? Podría decir que, bueno, eu non teño responsabilidades do que ocorre en Vigo, que lle corresponde a Vigo decidir, a Santiago, e a Ourense e tal. É dicir, eu estou por aquí de oyente. Pois non, nós falamos en Vigo, pensamos que era bo, despois de unha reflexión interna, cambiar o candidato, cando tiñamos a eli polo mes de Nadal decidiu o candidato, pois somos un partido que tamén ten responsabilidades nacionais e se nos pediu que non concretáramos ese candidato hasta avanzado o mes de febreiro. Solicitei unha excepcionalidade, porque xa non podíamos, na miña opinión, seguir por este vieiro, e fomos o primeiro partido en España, dentro do Partido Popular español, fomos a primeira partido autonómico que concretou os seus candidatos ás cidades. O sea, que Madrid o que decide o calendario de anuncio e as estrategias temporais, digamos, do Partido Popular de Galicia? Dicen que hasta Nadal a decisión do Partido Popular de Vigo e do Partido Popular de Galicia non cristalizou. Sin por mí fora, hubiéramos empezado en Nadal. Empezamos a finales de xaneiro, febreiro, esa é dentro da política global. Bueno, pois entón foi Madrid quen decidiu que fora nesa data. Mire, eu non vou a dicir esta cuestión de que foi Madrid. Non, mire, a responsabilidade nosa, nós debimos de encauzar ese asunto con anterioridade, pero non é fácil. Non é fácil porque mudar as estruturas dun partido ten as súas complicacións. Mudar as estruturas do Partido Popular local de Ourense, do Partido Popular local de Vigo, do Partido Popular local de Pontevedra. Todos eses necesitaban mudar? Sí, cambiamos o candidato. Cambiamos o candidato. Bueno, enseguida vou escotar aos meus compañeros para ir repartindo un pouco de xogo, pero por insistir un pouco en Vigo, a decisión de apoiar, esa decisión tan concreta de apoiar os presupostos de Abel Caballero, personalmente, como a viviu vostede? Pois, mire, con respeto e con sorpresa. Con respeto, porque non son concelleiro en Vigo, e tiñamos a maioría absoluta menos un concelleiro en Vigo, e con sorpresa, porque é moi difícil explicar en Vigo que un alcalde que necesita un apoio para dar estabilidade á súa cidade no último ano, pois unha vez obtido o apoio, pois siga insultando, menospreciando e convertindo pois pouco menos que en súbditos os concelleiros da oposición, que, por certo, é a oposición a que gañou as eleccións e é o grupo do alcalde o que perdeu as eleccións. Pero tiñan algunha dúbida de que iso iba a acontecer? Pois parece ser que os compañeros en Vigo non a tiñan. E vostede? Eu dígolle, lle reitero, con respeto e con sorpresa. Con respeto por unha decisión do Grupo Popular
municipal de Vigo, e con sorpresa porque advertín que era moi difícil de explicar isto e que os ciudadanos de Vigo entenderan isto. Ao final, todo o que se comprometeu ao transporte metropolitano, o incumpliu. Se comprometeu a facilitar o abastecemento e saneamento de augas ao hospital, o incumpliu. Se comprometeu en facer os viais ao hospital, o incumpliu. Se comprometeu a facilitar o entronque eléctrico co hospital, o incumpliu. Lamentablemente, é moi difícil darlle unha oportunidade a un señor que utiliza a política simplemente como unha forma de confrontación e como unha forma de división. Ao final, creo que os veciños de Vigo que opinaban que eso era darlle oxígeno a unha persona que utiliza, insisto, a política para confrontar, non era unha decisión acertada. Me dá a sensación que os veciños que pensaban eso sí que estaban acertados. Bueno, falábamos de Vigo, hai máis cidades en Galiza, lóxicamente, imos con David Cheda. Sí, presidente, Cheda, por pechar o asunto de Vigo, teñen falado vostedes do cando, que ao parecer é culpa de Rajoy agora, pero imos ao quen. As enquisas din que van perder entre 4 e ata 5 edís ali, que comezou Elena Muñoz a candidata a campaña cun coñecemento do 33%, reu vostede personalmente na súa designación? Primeiro, como queda grabado, queda suficientemente aclarado que eu non vou a responsabilizar a Madrid polo feito de non aceptar dar a coñecer os candidatos e telos embalsados durante un mes. Non creo que eso sexa porque nós tuvemos 3 anos e medio. Por lo tanto, esta enquisa está grabada e, en consecuencia, sabe vostede que non lle vou a botarlle a culpa que non o ten. Que dicen as enquisas? Bueno, as enquisas dicen eso, é certo. Mire, as enquisas de fai 4 anos decía que o señor Bugallo iba a ter maioría absoluta en Santiago. Bueno, por non sairnos do asunto. Si fracasa ela, fracasa vostede? No, si fracasa ela... Vostede non asume o seu resultado? No, eu asumo todos os resultados de Galicia, xa o dixen. Eu teño responsabilidade directa ou indirecta por acción ou por omisión nos candidatos de todas as cidades. Me parecería un gravísimo erro os candidatos alcaldes, o de Ferrol, o da Coruña, o de Santiago, que creo que fixeron un excelente traballo, que se cambiaran. Bueno, están aí. Creo que en Ourense tiñamos que mudar, en Pontevedra tiñamos que mudar, en Vigo tiñamos que mudar e o fixemos. En Lugo tiñamos a un candidato que gañou claramente o alcalde de Lugo as eleccións, contundentemente, e, sin embargo, non o deixaron gobernar. Bueno, se estuvera probablemente a presidenta da Junta de Andalucía e aquí en Galicia, houbera posto un pouco de orde no Partido Socialista de Galicia, pero non o deixaron gobernar. Se estivera vostede en Andalucía, deixaría gobernar a Susana Díaz? Mire, se eu estuvera en Andalucía, seguro que o primeiro que teríamos que plantexarlle á presidenta da Junta de Andalucía era que teña memoria. E, polo tanto, que diga que hai que deixar gobernar o que gañe, é lamentable que o diga a presidenta da Junta de Andalucía, porque é presidenta da Junta de Andalucía na legislatura anterior, porque impediron que gobernase o que gane. Agora ben, se a presidenta da Junta de Andalucía quere falar en serio, pois o primeiro era poñernos de acordo na mesa ao Parlamento, e non ter un representante, o PP de Andalucía, un representante igual que os 5 deputados de Izquierda Unida. E o segundo que lle plantexaría era moi fácil, creo que moi fácil de entender en Andalucía e tamén en Galicia. Mire, señora presidenta, usted está de acordo en que goberne na Junta de Andalucía o partido máis votado? De acordo. Usted está de acordo que en Sevilla, que en Granada, que en Córdoba, que en Almería, que en Huelva goberne o alcalde máis votado? E podemos nunha mañá mandar unha mensaxe de regeneración política, eso sí que é regeneración política. Podemos mandar unha mensaxe de regeneración política a toda Andalucía e desde Andalucía ao resto de España. É unha mensaxe de regeneración política ou é interpretar a realidade en función dos intereses particulares? Voulle poñer un exemplo do que estou dicindo, que estivo moi claro estes días aquí en Galicia en dúas cidades, Santiago e Ourense. Santiago de Compostela, como sabemos todos, é proceso contra a Xunta de Goberno do Concello, con toda a peripecia judicial que sabemos. A resposta, en aquel caso do Partido Socialista en Santiago de Compostela, foi exixir a dimisión de todos os concelleiros e do alcalde que estaba no seu momento. Caso en Ourense, hai poucos días, imputación do candidato do Partido Socialista, non polo mesmo fondo, pero si pola mesma forma, con toda a Comisión de Goberno do momento. Os candidatos do Partido Popular están dicindo exactamente o mesmo que decían os do Partido Socialista en Santiago. Quero dicir, en función do que interesa, se pode mudar o discurso, e eu aplico tamén o de que goberna a lista máis votada. Si pintamos con brocha gorda, non se ven as imperfeccións da mensaxe. Si pintamos con brocha fina, se ve un pouco a diferencia. Primeira cuestión, mire,
os que estuveron durante non sei canto tempo dicindo que os concelleiros do PP en Santiago polo feito de imputación tiñan que irse eran os mesmos que en Lugo tiñan plurimputado o seu alcalde. Os que decían isto durante tanto tempo eran os mesmos que tiñan a toda a corporación do Partido Socialista en Ourense imputada. E por eso a nós nos sorprendía que en Santiago os mesmos que decían isto tuveran todos os alcaldes, o de Lugo e o de Ourense. Pero ahora son vostedes os que piden a dimisión por unha imputación. Eu non pedín a dimisión do señor Barquero. Bueno, o seu candidato en Ourense sí que a pediu. Pero eu non pedín a dimisión do señor Barquero e recórdolle que o que dixo o señor Barquero é que se resultaba imputado que dimitiría. E en consecuencia, quen pedeu a dimisión do señor Barquero foi o señor, por exemplo, o señor Pachi Vázquez. Por recordarlle simplemente e dicir, mire, si o señor Xesús Vázquez tamén. No, pero é que se vostede dice que de ser imputado non me presentarei, eso depende de vostede. Evidente que non cumpriu a súa palabra. Se dice que non cumpre a súa palabra por responsabilidade, aínda que caiga en incoherencia, eu creo que a coherencia e a responsabilidade son dous conceptos que deben ir parexos. Pero non me escoitará a mí moito decir a xente que ten que dimitir por estar imputada. No, o que sí intento é trasladar o grado de inconsistencia e de contradición permanente que ocurre ás veces na política. Non lle poden escoitar eso porque vostedes levan a 18 imputados nas listas. Sí, bueno, según o cómputo, creo que son 17. Non, porque hubo un que hai 3 días que imputar. Mire, creo que hai que... Mire, en Santiago tuvimos que cambiar a corporación inteira. E resulta que todos os imputados quedaron libres de calquer tipo de dúbida nin de mancha xurídica. 7 solo, de momento. No, os 7 que quedaron inhabilitados. Sí, pero teñen na Pokémon ainda outros 6 imputados. Os 7 que quedaron inhabilitados. Neste momento, na Corporación de Santiago, non creo que haxa ninguén imputado por esa causa que vostede se refire. Si hai candidatos a alcaldes que sí están imputados pola Pokémon, e, sin embargo, son candidatos a alcaldes. E eu non teño máis que simplemente poñer en riba da mesa. O que sí digo que unha cosa é estar imputado por unha cuestión administrativa e outra cosa é estar imputado por unha cuestión de corrupción e con responsabilidades penales. E creo que esas cousas tamén hai que... É que se non distinguimos nada, ao final dá o mesmo discutir por unha falta de tráfico que discutir por un desfalco. E esas cousas creo que a xente sí que as distingue. Hai que entender entón que vostede está conforme con que Julio Flores non vaya de número 2 na lista de Coruña? Miro, creo que Julio Flores mandou unha mensaxe moi clara á cidade da Coruña. El non vai a ser en ningún caso obstáculo, nin vai a ser nadie que poda disminuir as capacidades do Partido Popular de conseguir maioría. Mire, que dentro da política hai partidos políticos aos que se lle exixe moito máis. E ás veces este partido político pois se sinte cando menos sorprendido. Por que se pide máis? O mellor é porque goberna máis, en máis sitios. Non, eu creo que do mesmo xeito que si temos varios alumnos nunha clase, sempre lle pedimos máis o que máis pode dar, pois eu creo que o PP se lle pide máis porque ten que dar máis, ten que gobernar mellor, ten que ter uns resultados máis rápido, ten que ter un plantexamento desde o punto de vista da corrupción máis contundente, etc., etc., porque senón sería imposible, por exemplo, que o resultado das eleccións autonómicas de Andalucía fora o que foi. Vostede se imagina por un momento que estas cousas ocurriran en Galicia e que os presidentes do Partido Popular de Galicia estuveran sentados no Tribunal Supremo? Pois me imagino que eso sería imposible de entender. E, sin embargo, en Andalucía non solamente se entendeu, sino que o Partido Socialista Obrero Español volveu a gañar as eleccións. Por lo tanto, a mí non me parece mal que nos pidan máis. É unha forma de intentar pois estar máis á altura das circunstancias. De entrada, creo que é a nosa obriga. Manuel Blanco. Quería preguntar polo 25 de maio, polo día despois das eleccións. Falaba antes de pactos, de listas máis votadas, en concreto pola irrupción de Ciudadanos, que durante moitos anos o PP viuse obrigado a conseguir maiorías absolutas para gobernar, se maioría absoluta non tiñan acceso ás alcaldías, etc., etc., e por primeira vez parece que poidan ter un aliado para conformar gobernos. Vostede ven Ciudadanos un posible aliado para conformar pactos de goberno? Permíteme que eu interrumpa, porque vostede mudou de opinión con respecto a Ciudadanos. Sí, temos as probas. Imos ver o que decía en un momento determinado e o que dixo poucos días despois. Non sei se, unha vez que analizaron as enquisas, imos ver o que decía e o que dixo. Se descoñece todo. Eu creo, por respeto aos ciudadanos, que un representante político diga que está disposto a pactar coa nada, co descoñecido, co que non se concreta,
antes de coñecelo, me parece unha irresponsabilidade. Porque nun país que todavía non saiu da crise económica, o peor que lle pode ocurrir é entregar ese país en mans de persoas que non coñecemos, de ideoloxías que non se concretan. As aventuras non levan para nada a ningún lugar seguro. Si gana el PP y le faltan unos escaños para conformar la mayoría, o unos concejales para conformar la mayoría, lo lógico es hablar con personas o con partidos que, aún no siendo partidos y personas consolidados desde el punto de vista de la gestión, sean partidos y personas que al menos planteen principios similares a los nuestros. Y en ese caso creo que Ciudadanos, aparentemente, su discurso es un discurso que suena bien. Bueno, parece que significa o mesmo que dixo antes o que dixo despois, pero decía que era descoñecido, que non sabía o que decía, e dice, bueno, Ciudadanos pareceme ben. Reitero o dito antes e o dito agora, e se me permite, vamos a ver, cando se lle pregunta ao Partido Popular, oiga, no caso de que vostede gaña as eleccións, porque nunca se nos pregunta no caso de que perdamos. No caso de que perdamos é obvio que non podemos gobernar. Pero cando perden os demais, teñen legitimidade para unirse e non deixar gobernar o que tamén gañen. ten que ver ca súa capacidade para establecer pactos con outros. No, a súa capacidade para establecer pactos ya respondo agora. Si nós temos a maioría, porque senón non nos parece axeitado gobernar. Si non temos a maioría, non nos parece axeitado gobernar. Porque senón estamos truncando o sistema democrático. E o que ten que ser excepcional, que en algún sitio concreto pode haber unha coalición contra o que gaña, o estamos convertindo en normal, que se gaña o Partido Popular e lle faltan uns escanos, non pode gobernar en ningún sitio. E iso é a perversión da democracia. E iso é o que está producindo un alonxamento da xente, na miña opinión, das institucións. Pero volvendo ao anterior. Mire, digo e reitero o que me preguntaban nun desayuno en Madrid. Se o PP lle falta dous concelleiros despois de gañar as eleccións, sempre dixemos o mesmo. Nos gustaría formar un goberno estable e, polo tanto, apoyarnos en partidos que queran formar un goberno estable. E iso é o que estamos plantexando. Agora ben, se o Partido Socialista Obrero Español dice que nos pactaremos con todos, incluído Podemos, salvo co Partido Popular e con Bildu, pois é evidente que a única solución que temos é poder falar con Ciudadanos. Se o Partido Socialista Obrero Español fora o Partido Socialista de Felipe González, fora o Partido Socialista que deixou gobernar a UCD, fora o Partido Socialista que deixou gobernar Aznar cando ganou no ano 96 en maioría absoluta, sería moitísimo máis fácil. E eu, se o Partido Socialista daquela fora o Partido Socialista de hoxe, sería, primeiro, imposible que diga que está disposto a gobernar as cidades galegas, a Coruña, Santiago, con Mareas-Podemos. Eso sería imposible, porque ese non é o Partido Socialista que gobernou España durante estes anos. E se o Partido Socialista que hai agora fora o de antes, pois evidentemente que nós poderíamos nunha cidade, por que non, completar a maioría, dar estabilidade co Partido Socialista. No caso de Ciudadanos. Sí, ese partido que se fora por él, vostede non podería ser candidato nas próximas eleccións, sexan as que sexan, porque considera que a regeneración democrática ten que vir por xente nacida despois do 78. Creo que vostede naceu un pouco antes. Efectivamente, por lo tanto, e vostede creo que tamén. Tamén. E mira que non se lle nota. Pois digo isto, fíxese, cando vostede me pregunta sobre Ciudadanos, digo, hai que coñecelos. Neste momento, que é Ciudadanos? Ciudadanos en Galicia é a UPyD e algunha incorporación de última hora. Todavía non coñecemos o candidato de Ciudadanos en Vigo, e creo que antes de facer campaña xa dimitivo. O candidato de Ciudadanos na Coruña é o secretario xeral da UPyD. Pero Albert Rivera gustalle? Sí. Eu digo que dentro do arco político o señor Rivera me parece que é un señor onde pode haber máis afinidade, dende logo, que con un señor que dice pactaremos con todos salvo con Bildu e con PP. Eso é unha gran decepción, porque eu sí creo nas institucións e sí creo en cousas moi potentes que fixo o Partido Socialista polas liberdades, polo Estado autonómico, polo Estado do benestar, e claro, é unha sorpresa moi desagradable ver como o secretario xeral do Partido Socialista en Ferraz e, en consecuencia, o secretario xeral actual do Partido Socialista aquí tamén, pois me dice, no, mire, eu me entendo con señores, por exemplo, que van coaligados nestas eleccións municipais con un partido que non rexeita ou que disculpa as bombas de resistencia galega.
eu me sinto moi sorprendido de que o Partido Socialista pois acepte a partidos que acaba de decir onte o líder de Podemos, Mareas, pois que el cree na independencia e no dereito á autodeterminación de Galicia, ou que, cando temos que pronunciarnos sobre o réximen de liberdades de Venezuela, pois que esos partidos estean a favor do réximen de Chávez-Maduro. Todas esas cousas que o Partido Socialista poda entrar con concelleiros en María Pita, con concelleiros en Raxoi, e que fagan gobernos con este tipo de plantexamentos ideolóxicos, pois claro que me produce un enorme desacougo. Domingo San Pedro. Gustaríame saber a min tamén, boa noite, presidente, Que tal, como se pode conciliar ese discurso que agora lle escoitamos favorable aos acordos con Ciudadanos, que aparte de estar formado por xente antigua militancia de UPyD, vostede non descoñece que está formado por moitos antigos militantes do Partido Popular e algúns cargos institucionais, incluso, entre eles o seu delegado para Galicia. Delegado? Para Galicia. Para Galicia. O delegado, non lle chaman secretario xeral, chamanlle delegado en Galicia. Pero, máis alá disto, a min gustaríame, usted ten a costumbre de falar de números, con moitos números e cifras das cousas, e gustaríame que lle puxera algún número a algo. Vamos a facer un exercicio de que o Partido Popular é como unha especie de corporación que xestiona a confianza da xente, da cidadanía, e que vostede é o seu conselleiro delegado. Entonces gustaríame saber, a min, a partir de que porcentaxe, a partir de que dato considera que o Partido Popular tería un mal resultado nestas eleccións municipais, sabendo, ademais, que o Partido Popular, dende que chegou Fraga a Galicia, nunca baixou do 40% dos votos, e sabendo, ademais, que vostede mesmo sabe valorar cando hai un mal resultado. Co PP de Andalucía dixo que era abertamente un resultado malo. Gustaríame saber a partir de que umbral sería un mal resultado en Galicia. Non creo que eu teña o medidor do que debe ser, do que non debe ser, e que me arroga ese tipo de competencia. Non é a miña forma de plantexar as cousas. Pero sí creo que os responsables políticos, mentras teñamos a confianza dos nosos compañeiros, sí temos que dar a cara. Eu, por eso, reitero que non me parece de ninguna forma aceptable que eu diga simplemente que a responsabilidade das eleccións municipais son de cada candidato. E que, ademais, nin siquiera me meto se o candidato é bo ou malo, porque eso lle corresponde aos compañeiros elexilo. Sí, pero non lle está contestando, Domingo, se quere dato concreto. Non se preocupe que lle vou a contestar. Entonces, eso é, insisto, ao predicamento actual do Partido Socialista. Pero, mire, eu acepto mollarme en todo, aínda que non me corresponde a mí dar ese dato. Pero vostede fala do 40%. Pois a mí non me parece mal esa porcentaxe. Creo que o 40% é un indicador. Mire, o señor primer ministro italiano, o señor Renzi, acaba de aprobar unha lei nas Cortes italianas donde, se os partidos políticos chegan ao 40%, automáticamente teñen a maioría absoluta. Un socialdemócrata italiano. Os señores de Grecia teñen maioría absoluta no Parlamento grego porque o feito de gañar eleccións teñen un plus de 50 escanos. Pero entón estamos falando de mudar o sistema electoral? Está neso? Porque claro, está comparándose con sistemas que non teñen nada que ver con noso. Podemos falar que España mudará o sistema electoral. Estou absolutamente convencido. Para facelo como? Para que goberne a lista máis votada? Para que goberne o que gañe. Para que goberne o que gañe. Ben, a través da lista máis votada ou a través da segunda volta. Eso é o sistema homologado en Europa. Que plazo dá para que iso acontece? Pois mire, que atopemos un secretario xeral do Partido Socialista Obrero Español que teña como principal obxectivo a gobernabilidade de España. A partir de aí será moi posible avanzar. Mentras teñamos un secretario xeral do Partido Socialista que xoga a corto plazo, que xoga a políticas e a tácticas rápidas, pois evidentemente tendrá máis dificultades. Pero vostede fala das eleccións do Reino Unido. Pois efectivamente, a forma de elexir... Non ten nada que ver cada aquí. Non ten nada que ver, pero o que sí ten que ver é que os diputados de distrito son os que gañan en cada distrito. E iso facilita a gobernabilidade. Facilitar a gobernabilidade nos momentos de calma e de tranquilidade sempre é un activo. Facilitar a gobernabilidade nos momentos de dificultades, nos momentos de incertidume, na miña opinión, non é un activo, é unha obrigación. Porque si facilitamos a estabilidade,
facilitamos a recuperación económica. Fixaban ese 40%, ese umbral a Eu partir creo do cal que se Domingos, que coñece moi ben a consideraría... política galega, me dixo que o 40 e a mí non me parece. A partir... O 40,3 ou 4, creo recordar. Por debaixo dese umbral sería un fracaso do Partido Popular. O mínimo que conseguiu o Partido Popular no ano 2003, despois de que se fundira un barquiño por aquí nas costas galegas. Sí, é certo, o que pasa que fixe por onde se fundiu por aí o barquillo, o Partido Popular sacaba a maioría absoluta. É certo que nas cidades onde non veían o asfalto, aí sí que tuvemos un gran castigo electoral, pero o certo é verdad é que fíxese do que estamos falando. Fíxese do plantexamento que estamos falando. Vostede cree algún líder político neste momento en Galicia que se lle diga que si saca menos dun 40%, é dicir, un 39%, o seu partido fracasou nas eleccións? Pero vostede consideraría un fracaso, porque a cuestión é como considere vostede. Si se mira en perspectiva histórica, Claro. evidentemente, Eu asumo a proposta de un analista político como Domingos. O do 40% igual hai moita xente na casa que non o acaba de visualizar. Vostede firma 3 cidades, 3 diputacións e 170 alcaldías, por exemplo. No. Pero eu non firmo nin 3 cidades, nin 3 diputacións, porque temos 4 diputacións e 7 cidades. E, por lo tanto, non vou afirmar... mire, vamos a xogar o partido, vamos a ver o que dice a xente. O que eu podo dicir... No, pero é por trasladar ese umbral de bo resultado, de éxito a fracaso, a cousas que entenda a xente. No, xa lle digo, nós o que firmamos é o resultado dos veciños unha vez abertas as urnas. Respeto absoluto. Se non sacamos un bo resultado, non vamos a botar unha bronca aos galegos. O contrario, será porque tivemos que facer as cousas mellor. O que si lle digo é, vamos a xogar o partido. Fai 4 anos, no ano 2011, se vostede repasa as enquisas, creo recordar que non nos daba maioría absoluta en ninguna cidade. Hoxe nos dan que estamos a 2 concelleiros na Coruña, en Santiago, en Ferrol e en Ourense. Bueno, eso é o que dicen as enquisas. Bueno, falamos antes das súas responsabilidades, estamos falando das súas responsabilidades en función do resultado electoral, pero hai uns días vostede en Madrid tamén dixo algo que ten que ver co presidente do seu partido en España, con Mariano Rajoy, algo así como se os resultados do vindeiro día 24 son malos para o Partido Popular no conxunto de Estado, e falamos de municipais e de autonómicas onde se celebran, bueno, pois que tiñan que repensar que ten que facer o Partido Popular. Sigue pensando o mesmo? Que habería que falar que teñen que falar de como ten que abordar o Partido Popular o seguinte escenario, e nomeadamente esas eleccións xerais, e mesmo repensar a candidatura de Mariano Rajoy? Nese mismo desayuno que vostede se refire, nas preguntas completas, unha delas iba en relación co candidato, dicen claramente que o único candidato que neste momento ten o Partido Popular é o presidente Rajoy. Non hai outro candidato. E, dende logo, se algún compañeiro do Partido Popular de outra comunidade autónoma plantexa un candidato distinto, pois que saiba cal é a miña opinión por anticipado. Pero non nos últimos meses, senón desde fai moito tempo. O único candidato do Partido Popular ao goberno de España é o presidente Rajoy. Non depende nin das eleccións andaluzas, como pasaba no Partido Socialista, nin depende das eleccións municipais, como volve a pasar no Partido Socialista, senón que o señor Rajoy non se presenta nas municipais. O señor Rajoy se presentará ante os españois. E cando se presenta ante os españois, terá que acreditar exactamente como estaba España no ano 2011 e como estará España a finales do ano 15. Agora ben, se vostede, na pregunta, outra pregunta, me dice, e que ocorre se o Partido Popular perde as eleccións? E se mire, se o Partido Popular ten menos votos que Podemos, se o Partido Popular ten menos votos que o Partido Socialista, é dicir, menos votos, menos concelleiros, menos alcaldes, pois, lógicamente, o Partido Popular terá que reflexionar. O Partido Popular, non o candidato. E a pregunta que me fago é, pero é que acaso os partidos non están reflexionando constantemente? É que acaso un partido non ten que reflexionar despois de unha noite electoral? É sorprendente. Probablemente é que en Madrid non entendan a linguaxe dos galegos, pero o que me sorprende é que en Madrid cause unha sensación estrana de que veña un señor, presidente dunha comunidade autónoma, e que diga, oiga, o meu partido, si gana Podemos, usted se imagina que o Partido Popular de España non reflexionase se na noite electoral gana Podemos? Ou non reflexionase se na noite electoral gana o Partido Socialista Obrero Español? Sería dunha enorme irresponsabilidade. Por lo tanto, reitero, dito, o candidato ao partido é o señor Rajoy. En Madrid se sorprendeu tamén en Madrid no seu partido? No, para nada. Un pouco. Non se preocupe. Mire, si eu non a estou preocupada. ventaxa é que o señor Rajoy pensa en galego. Esa é a ventaxa. Tamén ten unha serie de inconvenientes, que cando pensas en galego, ás veces en Madrid non entenden moi ben. Pois que pregunten,
porque isto é de unha racionalidade, na miña opinión, aplastante. Imagínese vostede que responde ao contrario. Aínda que gane Podemos, o Partido Popular non ten que reflexionar. Eso sí que é un titular. Bueno, dice que Rajoy pensa en galego porque falar moito non fala. Sí, porque antes de falar é convinte pensar. Neste momento na política española a xente fala e pensa pouco. Manuel. Eu queria preguntar outro día un compañero seu que traballa en Madrid me dicía que hai unha hipótese da que se fala moito no Parlamento, que no Congreso, que é a posibilidade de que se adianten as xenerais. E falaba incluso unha fecha concreta, 27 de setembro, porque ao PP non lle conviría que houvese outras autonómicas diante, no caso concreto Por que das data catalanas. aposta vostede, efectivamente? Que reflexiona? Cal é a súa opinión sobre esa hipótese? Mire, o candidato do partido, que neste momento é o presidente do goberno, e, polo tanto, o candidato das próximas eleccións, ten dúas competencias: nomear e cesar o goberno e convocar as eleccións, dentro da súa estricta competencia. E, en consecuencia, non sei o que fará o presidente do goberno de España. Estou convencido que non o sei. Cal é a miña opinión? Nin siquiera o teño pensado. A miña opinión é traballar e opinar para que os veciños me digan se están de acordo ou non co que penso, opinar nas actos políticos que temos ata o 24 de maio. A partir desde aí se abre unha nova. Esa decisión, esa data, estará condicionada polos resultados do 24? Non, creo. Eu creo que Rajoy é unha persona previsible. O fixo dende o principio. Se presentou, fixo un programa económico, cando todo o mundo... Que non cumpliu. Bueno, recoñecido por el mesmo, que non o cumpliu. Na súa totalidade, evidentemente, porque non é o mesmo de ver un 6% do PIB que de ver un 11%. É unha cousa distinta. Non é o mesmo recoller unha herdanza de unha nación europea que recoller unha herdanza de unha nación que estaba a punto. Había xente que decía que había que salirse do euro. É dicir, esas cousas creo que vale a pena modular. Pero ao final dunha legislatura, probablemente a pregunta que se fai un político é como deixo eu España? En mellor ou en peor situación da que atopei cando asumín a presidencia do goberno? E esa pregunta creo que só ten unha resposta. España hoxe xa está mellor que no ano 11. E a finales deste ano 15, España estará moito mellor que no ano 11. Presidente, di vostede que en Madrid non entenden a linguaxe dos galegos. Que vai facer entón vostede cando marche para ali, para que o entendan? Pois, cando vos desayunos, intentarme explicar un pouco mellor. Pero volvo a reiterar, a Non inmensa os maioría... desayunos, precisamente. A desayunar ali habitualmente, quere decir. A inmensa maioría dos periodistas que estaban entenderon perfectamente. Eu creo que vostede tamén está entendendo a pregunta. Sí, o que a pregunta entendo, o que non entendo é a motivación da mesma. Porque que me diga vostede, cando marcha a Madrid, cando son presidente da Xunta, que me diga vostede o mesmo que me decían no ano 2003, cando volvín de Madrid a Galicia, que estaba facendo as maletas para irme rápido, no ano 2004, cando foran as eleccións, e despois tamén para irme rápido. Bueno, e ao final, dende o ano 2003 que cheguei, ata o ano 2015 pasaron 12 anos. Dito de outra forma, o seu vicepresidente acaba de pedirlle públicamente hai uns días que opta un terceiro mandato. Vaille facer caso ou non? Mire, se vostede lle pregunta ao vicepresidente ou cualquier responsable do partido si cree que o presidente actual da Xunta pode ser un bo candidato para a seguinte, o que sería noticia que dixera que non. Pero a pregunta non foi esa. É a afirmación del foi que quere que repita. É que eu creo que hai que ter un pouco de respeto, primeiro, polos tempos, e segundo, polas formas. Queda un ano e medio para finalizar a legislatura. Primeira consideración, ese é o tempo. E segundo, as formas. Quen son eu para autoproclamarme candidato para no ano 2016? Para iso xa está o alcalde de Vigo, que dice que vai a ser candidato hasta... non recordo exactamente, non, pero quen son eu para decir estas cousas? Pois do PP non fan primarias normalmente para esas cousas. Non sei, pero eu recordo que para ser presidente do Partido Popular en Galicia había 3 compañeiros comigo que querían selo, e que se me diga a min que non PP non fai primarias, cando nunha comunidade autónoma non hai distintas opcións. Porque cando hai distintas opcións, se se collen os estatutos do PP, dice que dende o inicio da presentación da candidatura pasan 15 días ata a súa proclamación, e durante esos 15 días calquera se pode presentar. E vostede recorda, igual que a min, que en Galicia nos presentamos 4, que houve eleccións, que se votou nas cidades, que se votaron en urna, que houve recontros, e que ganamos en algunhas cidades por poucos votos. Que se me diga que no Partido Popular non hai primarias,
pois probablemente ao mellor noutra circunscripción, pero dende logo en Galicia para sustituir a Fraga hubo primarias multiplicadas por 4, número de candidatos. Bueno, falaba, señor Feijóo, hai un momento da situación procesal xudicial de dous expresidentes de la Junta de Andalucía. Bueno, vostedes tampouco poden presumir moito de cal é a situación procesal del xudicial de cargos moi importantes do Partido Popular, 3 tesoureiros do PP con graves problemas, un deles nestes momentos recén saído da cadea, Rodrigo Rato na situación na que se atopa, dirixentes destacados que están nestes momentos na cadea. Está reaccionando axeitadamente o Partido Popular á corrupción ou, por decirlo de outro xeito, siguen primando os intereses electorais, as dinámicas electorais por riba de coller polos cornos o touro da corrupción? Mire, primeiro, os presidentes da Junta de Andalucía foron presidentes do Partido Socialista Obrero Español en España. Por tanto, tiñan unha doble responsabilidade. Presidentes da Junta de Andalucía e presidentes do Partido Socialista Obrero Español. Os dous están no Tribunal Supremo. E espero e desexo que queden sin ningún tipo de responsabilidade, porque eso sería bo para a política e sería bo para o Partido Socialista Obrero Español, e en consecuencia sería bo, creo, para todos, que queden sin responsabilidade no caso de que non cometeran ningún acto irregular, sino evidentemente hai que exigir as responsabilidades. Sobre o asunto do Partido Popular, o que fixemos, eu creo que se verá nos próximos anos con bastante interés, é modificar prácticamente un conxunto de leyes para facer, non imposible, pero sí moito máis difícil que calquera poda meter a mão na caixa. Modificamos 3 ou 4 leyes. Modificamos unha lei fundamental que quedara pendente dentro dos pactos da Moncloa, o financiamento dos partidos políticos, para darlle claridade, luz e taquígrafos ao financiamento dos partidos políticos, que non é un tema menor. Ampliamos os períodos de prescripción dos delitos fiscais, e fixemos unhas leyes de transparencia e unhas leyes de goberno que nunca existiran na democracia. Probablemente, se ese elenco de leyes as tivéramos fai tempo, hubiera sido moito máis difícil pois que se pudera utilizar as institucións para promocionarse e para incrementar o seu patrimonio. E o que fixemos as persoas que teñen ou que tuveron algunha relación co partido, pois, lóxicamente, é expedientalas e expulsalas do partido. Hai cousas que levamos 9 anos. O asunto Gürtel levamos 9 anos. Como usted se pode imaginar, supoño que a todo o mundo, incluídos os que queren ver os responsables de ese asunto con responsabilidades e cumplíndoas, pois son todos, incluído nós, como é lógico. Sí, déxeme que eu poño un exemplo. Vamos a supoñer que estamos en Valencia. Se vostede fora un Valencia, mesmo un Valencia que votara o Partido Popular, que estaría sentindo de todo o que se vai sabendo de cousas relacionadas co Partido Popular, incluída esa última grabación tan chamativa do señor Alfonso Rus contando supostamente unha mordida? Mire, recordo unha declaración, señor Ruz, que dice os únicos que censuraron a miña intervención e a miña actitude foi o meu partido. O resto dos partidos políticos non me dixeron nada. É moi clarificador. Que é moi clarificador que o presidente actual do partido en Valencia este actuando, na miña opinión, con máximo rigor posible. Pero de verdad que non hai que facer nada de autocrítica en relación co que pasou co Partido Popular en Valencia? Lle parece pouco decir que ese señor non pode estar no Partido Popular e que se suspende de militancia ás horas de coñecer esa información. Usted cree que se pode facer algo máis? Pero non hai responsabilidades políticas tamén, claro entre quen consentiu que todos eses personaxes estiveran manexando cartos públicos e levándose, polo que se ve, unha parte deles o seu bolso. Mire, eu reitero, a corrupción e a política teñen que ser incompatibles. O político corrupto non pode permanecer en política. Non podemos expresalo dunha forma máis clara. Cando eu me pronunciei anos de que o señor Bárcenas e a súa actitude utilizando a plataforma do Partido Popular para enriquecerse me repugnaba, eso foi titular no resto da prensa española. A mellor era porque non o decían o resto dos seus compañeros do Partido Popular. Ni non o decían, o que estamos mantendo unha práctica permanente. É dicir, mire, nós non vamos a falar de outros partidos para solucionar os nosos. Nós temos problemas, tivemos problemas.
pagaremos, sin dúbida, xa pagamos nas eleccións europeas por esos problemas. O que non podemos aceptar é que se veñan dando leccións dende outros partidos. Que se nos pidan responsabilidades dende a sociedade, por suposto, pero, hombre, con un pouco de rigor por parte de outras forzas políticas. Pero, reitero, isto non é ningunha autoxustificación. O que non é justificable é que un señor se enriquezca dende un posicionamento político e, en consecuencia, os que meten a mão na caixa hai que botalos da política. E cobrar sobresoldos? Sin dúbida, si os sobresoldos é a través de meter a mão na caixa, hai que botalos da política. E se non é a través de meter simplemente unha práctica generalizada que parece que non se coñecía, que se negou nun momento que despois medio se aceptou. Había unha certa desorganización no xeito de cobrar no Partido Popular. O que cobrara sobresoldos, e é que os cobrou, porque de momento sobre iso o que hai unha investigación, pois terá que acreditar. Alguna candidata en sí no seu partido acaba de recoñecer hai uns días que cobraba no Partido Popular todo o mundo, menos ela o exministro de Xustiza, recoñecido por ela. Mire, a mí eu prefiro que eso recoñezca alguén que cobrou, porque decir que eu non cobraba e os demais poden cobrar, pois, home, eso é unha cuestión que non está mal, desde o punto de vista de conversación, pero, hombre, hai que ter un pouco de concreción nas cousas. Pero é pouco serio que Esperanza Aguirre diga eso, quere decir? Mire, eu o que lle podo decir é que o que faga unha cuestión irregular a ten que pagar, sexa quen sexa, pertenza ao partido político que pertenza, a ten que pagar. Poucas máis cousas podemos dicir. Ou é que acaso, cando un xuiz comete unha irregularidade, o que está podrida é a xudicatura? Pois non. Ou é que acaso, cando un médico non é unha persona honorable... Pero aquí falamos máis dun caso, señor Feijóo. Pero mire, non vamos a entrar noutras profesións e noutras responsabilidades, porque non estamos falando dun caso nin de dous. A porcentaxe de personas que éticamente son reprobables na política é moi similar a outras profesións. Pero non hai un problema de corrupción na política española? Na política española hai políticos corruptos, pero a política española non é unha política corrupta. Pero ten un problema de corrupción a política? Na miña opinión, hai políticos corruptos. A política non é unha actividade corrupta. Na miña opinión, hai políticos corruptos. Os partidos políticos non son corruptos. Os corruptos son as persoas, non as institucións. Do mesmo xeito que hai gobernos con responsables corruptos e o corrupto non é o goberno. Porque se chegamos á conclusión de que todo é corrupción, ao final o que estamos é simplemente analizando o leitmotiv ou o argumentario de un partido antisistema como é Podemos, donde dice, onte na Coruña, escoitábamos que todo está cheo de corruptos e que os partidos se financian de forma corrupta e que non lle piden diñeiro aos bancos porque senón é a corrupción. A pregunta que todos nos facemos, dice, oiga, entón este partido, as súas relacións co goberno de Chávez, eso como se lle chama? Os pagos que tivo do goberno de Chávez, eso é menos corrupto que deber de diñeiro a un banco? Eso é menos corrupto. Entón, ese tipo de cuestións creo que son, cando menos, deberíamos de moderalas, porque senón non estamos facendo un voto. Domingos. Sí. Eu vou a sacar un tema diferente ao da corrupción, que o mellor se sinte máis cómodo con el, que ademais penso que ten moito que ver coa vitoria electoral do ano 2009, coa súa primeira, non? Escoitamos, vou a reproducir solo algunhas acusacións de outros grupos políticos da oposición, todos eles, dicindo que vostede é un presidente lingüicida, o presidente menos galeguista da historia de Galicia. Escoitamos tamén dentro do PSOE decir que Fraga fixo moito máis polo galego que a vostede. Onte mesmo escoitamos ao presidente da Real Academia, a Alonso Montero, pois dicir que vostede non está na Xunta, nin vostede, nin o seu partido, para salvar o galego ou sacalo da súa situación. O Partido Popular tense que facer mirar algo desto ou realmente está decidido a seguir adiante sin modificar en absoluto a súa política neste ámbito? Mire, cando gañamos as eleccións no ano 2009, a pesar de que se dicía todo isto, tivemos unha manifestación antes de que eu tomara posesión. Unha manifestación contra a política lingüística do PP e do señor Feijóo, antes de ser presidente da Xunta. Por lo tanto, sobre ese tipo de cuestións... Houve tamén outra de Galicia bilingüe. Sobre ese tipo de cuestións, pois mire, imagínese, sobre ese tipo de cuestións da lingua pouco teñen que ver co goberno, porque isto xa opinaban cando eu estaba na oposición e incluso opinaron despois de que os galegos me deran a responsabilidade de formar goberno. O decreto do bilingüismo é o cumprimento do noso programa electoral. Por lo que se ve, decía a moderadora do trilingüismo.
do trilingüismo, sí, o bilingüismo cordial, máis un idioma, o inglés, que creo que é un bo plantexamento. Nadie o discute, polo menos nadie o discute de forma ortodoxa. Pois ese decreto ten o visto e prace do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, 8 sentencias, e o visto e prace do Tribunal Supremo, e dicen que ese decreto é conforme a Constitución, conforme ao Estatuto e conforme a Lei de Normalización Lingüística, que aprobamos por unanimidade. Pero o galego está mellor hoxe. Hoxe sabemos máis galego que cando eu tomei posesión. Hoxe os rapaces, a sociedade no seu conxunto, sabe ler e escribir máis galego que cando tomei posesión, eso é o que dice a estatística, e o usa menos. Pero, como ustedes se pode imaginar, os gobernos hai que pedirlle responsabilidade sobre si no ensino os rapaces, as rapazas galegas, teñen os suficientes contidos para coñecer e ler e escribir o galego. E por que cree que pasa isto? Cal é a súa teoría? Eso é unha boa pregunta. Todos os que estamos aquí teremos unha teoría. Por que nas universidades o galego se utiliza no 22%? E, sin embargo, no ensino secundario se utiliza o 50% dos contidos. Pois nas universidades non regulamos eso. Que se quere plantexar? Que regulemos nas universidades a obrigatoriedade de dar clases en galego ata o 50%? De momento non está nese debate. Pero nós si o regulamos en primaria e en secundaria. E o que se dice é, se se quere mirar a estadística e en Quisa, é que nunca se coñeceu máis o galego, nunca se soubo escribir máis o galego e nunca se soubo falar máis o galego. A partir de aí, na sociedade, que é o que ocorre? Pois o que ocorre, lóxicamente, é que as sociedades van mudando, porque os medios de comunicación son múltiples, porque antes había 2 ou 3 canales de televisión e agora hai 50 canales de televisión, porque antes non había internet e agora hai internet, porque antes non podíamos máis que ir a unha librería a comprar e a mercar un libro, agora se baixa o libro. Hoxe mesmo, no Consello da Xunta tomamos unha decisión que non sei se parece menor, pero, dende logo, foi moi matizada, moi pensada, moi reflexionada, que é salirnos da denominación xunta.es a denominación xunta.gal. Eso, clarísimamente, na miña opinión, é unha das decisións máis importantes que adoptou un goberno de Galicia en prol de Galicia e en prol da lingua propia. Pero xo acusan de rachar España ou algo así, ou... Non o sei, pero seguro que haberá xente que o faga. En consecuencia, mire, eu estou donde estaba, no bilingüismo cordial, na miña obriga de que as rapazas e os rapaces galegos coñezan a linguaxe, a lingua galega, igual que a lingua castelán. É a miña obriga de que a coñezan, que a comprendan e que a saiban escribir. Se a partir de aí, na rúa, nos recreos, nas cafeterías, pois o que teremos é que facer todos os acordos e todo o movimento social que podamos, pero o que non podo eu ir por unha cafetería e dicir eu falades galego e poñedes este cartel en galego ou vos pecho a cafetería. Eso se fixo noutras comunidades autónomas, aquí non. Bueno, vai quedar unha última pregunta por cada un dos meus compañeiros de mesa de hoxe. Imos escoitar a Lois Balado, que quere facer un pequeno xogo con vostede. Antes de pasar a Lois, quería recuperar unha páxina do ano 2012, unha entrevista que lle fixo o noso compañeiro Gonzalo Bareño, cun titular moi claro, despois dese congreso de Sevilla, imos vela na pantalla, dixo exactamente: el tiempo dará o quitará razones por haber elegido a de Cospedal. Foi o día que se decidiu que compatibilizara sus responsabilidades orgánicas dentro do partido ca presidencia de Castilla-La Mancha. Dígame, que pasou co tempo? Acertaron ou non? Mire, si María Dolores de Cospedal gaña as eleccións en Castela Mancha, o 99% dos encuestados diría, sin dúbida, se acertou. E se perde as eleccións, haberá moita xente que diga, non se acertou. E vostede que dirá? Porque vostede era o que decía isto. O tándem Rajoy-Cospedal nos deu os mellores resultados nas eleccións municipais do ano 2011, nas eleccións autonómicas do ano 2011 e nas eleccións xerais do ano 2011. Esos son os resultados. O tempo, que é o que vai ocurrir despois de 4 anos, que o que ocurra no 15, pois matizará ese resultado. Pero o certo verdad é que se un secretario xeral, que é o número 2 do partido, pode acreditar que gobernamos en 13 comunidades autónomas, na inmensa maioría das capitales de provincia e deputacións, e temos a maioría absoluta nas Cortes Xerais, pero supoño que unha secretaria xeral ten máis responsabilidades que a organización do patio interno, digamos. Neso está acertando o Cospedal? Están ben as cousas dentro do PP? Porque non dá esa sensación desde fora. Eu volvo a reiterar, se María Dolores de Cospedal gana en Castela Mancha, eu creo que ganará, nadie discutirá que non foi un bo plantexamento. Vostede se acorda dos secretarios xerais do Partido Socialista últimos? Dos números 2 do Partido Socialista últimos? A que non? Mais ou menos, non acordamos moito.
Ahora hai un que parece ser que ten un problema, non sei que, pero quero decir, honradamente, eu comprendo que a este partido se exixa de todo. O que quise trasladar aí, e reitero, é que, desde logo, é unha decisión arriscada poñer a un secretario xeral un presidente dunha comunidade autónoma secretario xeral dun partido. Pero primeiro se puxo de secretario xeral a María Dolores de Cospedal e despois gañou as eleccións da Castela Mancha. E o presidente lle corresponde formar o seu equipo. Se non lle deixamos o presidente ao partido que elixa as persoas coas que vai traballar todos os días, é que non queremos moito no liderazgo dese presidente. Bueno, decía que Lois Balado, boa noite, Lois, vai facer un pequeno xogo co presidente da Xunta. Que tal, señor Alberto Núñez Feijóo? Bueno, hoxe imos traelo moi picadiño porque como acostuman a veces a intentar regatear, vamos a poñero moi sinxelo para que só teñan que decir unha palabra ante estas preguntas. E a primeira pregunta é, para secundalo nun meeting, a quen prefira, Mariano Rajoy ou a José María Aznar? Pois o teño clarísimo. O presidente Rajoy, porque o presidente é candidato ao partido das eleccións próximas e o presidente do goberno. Perfecto. Ten máis feeling con Cospedal ou con Soraya Sáenz de Santa María? Mire, feeling non sei exactamente o que significa. Cospedal é a secretaria xeral do meu partido, Sáenz de Santa María vicepresidente do goberno. Sí, pero se tiven que elixir a unha tamén para acompañar nun meeting, se non entendo do feeling. Non, eu creo que estas persoas xa están elexidas. Eu non teño que elexir a ninguna. Santa María veu a última xuntanza municipal que tivemos e María Dolores de Cospedal veu a varios mítines durante a campaña. Bueno, vamos coa seguinte, prefire o estilo de Cristina Cifuentes ou o de Esperanza Aguirre? Son distintas. Cristina Cifuentes, os seus pais son galegos, e Esperanza Aguirre creo que provén de familia madrileña ou polo menos da meseta desde fai moitas xeracións, e por lo tanto son distintas. Eu me gustaría, sin dúbida, que unha galega fora presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid, e me gustaría que Esperanza Aguirre, porque creo que é a mellor candidata, sin dúbida, sobre outros, fora a alcaldesa de Madrid. Bueno, se o seu partido fose o Partido Socialista, se militase no Partido Socialista, quen preferiría que fose o seu líder? Pachi Vázquez ou Gómez Besteiro? Mira que Pachi Vázquez outro día dixo que eran... aí tiñan unha boa relación, se chamou Alberto outro día. Mire, eu creo que o tema de Pachi Vázquez os podemos ver un pouco, non? Sobre todo desde onte, non? Desde que coñecemos o xuízo oral que volve a abrirse contra o alcalde de Caldas de Reis e que van a continuar de alcalde a unha persona que se abre xuízo oral incumplindo sistemáticamente a ruleta de criterio que ten o Partido Socialista. Sin embargo, Pachi Vázquez, que non estaba nestas eleccións, que non se presentaba, pois tuvo que dimitir antes de que se abra xuízo oral. Se non hai outro, se os socialistas non buscan outro, creo que con Pachi Vázquez, e mire que tuvemos bastantes distanciamentos, algunhas cousas se poden pactar. Con Besteiro, de momento, non fomos capaces, nin siquiera, desde fai 2 meses, que o levo intentando, que me diga un candidato ou candidatos do Partido Socialista para vicevaledor do Pobo ou candidatos ou candidatas do Partido Socialista para o Consello de Contas. Fai 2 meses que yo pedín. De momento, estou esperando. Con quen é máis sinxelo entenderse? Con Lores ou con Abel Caballero? Sin ninguna dúbida. Con quen? Con Lores, sin ninguna dúbida. Bueno, para debatir tamén e chegar a acordos, Xosé Manuel Beiras ou Yolanda Díaz? O Beiras de antes podría ser. O Beiras de agora é moi difícil. E prova diso é que Yolanda Díaz nin siquiera chega a acordos con Beiras, nin Beiras con Yolanda Díaz. E, polo tanto, me dá a sensación de que sería bo ter un interlocutor na esquerda e ter un interlocutor distinto. Porque se a interlocución da esquerda é a mensaxe onte da señora Yolanda Díaz, que parece ser que xa non é de Izquierda Unida, nas eleccións municipais agora é de Podemos, no Parlamento é de Izquierda Unida. Entón é moi difícil poder falar con alguén que non saiba cales son os seus principios e cal é o seu partido. Decía Aznar aquelo do catalán na intimidade. Núñez Feijóo na intimidade galego ou castelán? Pois mire, depende. Si vostede me leva a calquer lugar onde se fale galego, sin ninguna dúbida galego. E se me leva a unha reunión ou a unha xuntanza onde a xente fala castelán, pois eu non vou a impoñer a lingua sin problemas. E iso é a gran ventaxa do noso povo, que non valoramos o activo que temos. Somos a única comunidade de España, das históricas, donde non hai un conflicto, salvo a política, pero un conflito lingüístico na rúa, nas cafeterías, no traballo non o hai. Falamos galego e castelán. Pero cada quen na súa casa fala o galego ou castelán, non sempre predomina unha. Mire, eu se falo co conselleiro de Economía, solamente hai unha posibilidad. Perdón, co conselleiro de Facenda só hai unha posibilidad, falar en galego. É imposible falar en castelán, non fala nada. Se falo co conselleiro de Educación e de Cultura, só hai unha posibilidad, galego. Se falo co resto dos conselleiros, podemos falar en galego ou en castelán.
Pois eso creo que a grandeza. Dende logo o Goberno da Xunta de Galicia fala en galego. Dentro de 4 anos, onde prefire estar? Nos Peares ou en Madrid? Sin dúbida nos Peares, que o coñezo un pouco mellor. Está ben. Prefiro o estilo musical de Enrique Iglesias ou de Alejandro Sanz? Non me metan nestos líos, hombre. A mí gustame máis Alejandro Sanz, pero pretendo que non se me note. Xa para rematar, El Quijote ou Cantares Gallegos? Que terá que ver elexir entre papá e mamá? O Quijote é unha peza magistral, e Cantares Galegos é a nosa peza magistral en lingua galega. Leu o Quijote? Enteiro? Non. Última pregunta, Domingos. Vamos a ver, pasamos xa ao Ecuador desta legislatura e polo que vemos de axenda pendiente non quedan grandes cousas por facer, máis alá de xestionar evidentemente os asuntos do día. Eu, polo menos é a miña opinión, teño a sensación de que un proxecto de gobernabilidade está chegando a fin despois destas eleccións municipais e logo veñen as xerais. É posible que se poda valorar un adianto das autonómicas? Eu agradezo esa pregunta porque entón dá algunha posibilidade que sexa candidato no ano 2016. En consecuencia, eso non está mal. Non, falando en serio, é verdad que o elenco legislativo desta legislatura está moi avanzado. Casi todo está en trámite ou finalizando. A lei máis importante que nos queda, na miña opinión, é a lei do solo. Hai outras leis que que afectan á concentración parcelaria, lei que afecta aos aproveitamentos forestais, decretos que desenvolven a lei de montes, que eso ten un impacto importante. Que a lei o que nos queda de legislatura, que a economía se recupere de verdade, sólidamente, eso é o que nos queda de legislatura. Hoxe aprobamos o Plan Industrial de Galicia para os próximos 6 anos. Fai 15 días aprobábamos o Plan Digital de Galicia para os próximos 6 anos. No mes de xuño vamos a presentar, como consecuencia de todos os plans sectoriais que levamos aprobado, o Plan Económico de Galicia 2015-2020. Estamos intentando diseñar a Galicia do ano 20, e iso é moi ambicioso e apaixoante. O sea, que vai adiantar as eleccións. Pero como vou a contestar eu iso nun programa de televisión? Unha persona que quere plantexar polo menos un mínimo de sensatez. Pero está pensando a posibilidade. Pero si fai un momento estaba pensando a posibilidade de non presentarme e 5 minutos despois xa estou pensando a posibilidade de presentarme e adicionalmente de adiantar as eleccións. Pode non presentarse, pero recomendaros que se queden que adianten as eleccións. O mellor que me pasou na miña vida, desde o punto de vista profesional, desde o punto de vista político, é que os galegos me fixeran presidente no ano 2009. E iso non o pagarei nunca. E esa débeda é unha débeda permanente. O segundo, e digo o segundo, que mellor me pasou na miña vida é que os galegos en plena recesión económica me confiaran un goberno cunha maioría ampliada ata 41 escanos, nos mellores tempos do presidente Fraga. E, polo tanto, eu farei o que Galicia me pida, e farei o que interprete que Galicia me pida, e iso é o que estou intentando saber, que é o que quere que faga Galicia. E o run-run que vai dicindo? O run-run o que vai dicindo é que, de momento, os sitios onde vou, antes de vir aquí estuve en Padrón, en Dodro e en Rois, nun acto, agora me vou a Sada e tamén me vou a Pontedeume e antonte estuve en Moaña, nun mitin moi interesante pola noite. De momento é que Galicia e eu nos entendemos. Manuel? Eu, para rematar, queríalle preguntar algo de municipalismo, non? Que é o que nos ocupa estes días. Temos pulsado a opinión de moitos alcaldes estes días e hai certa unanimidade en que todos coinciden que foi o peor mandato que lles tocou vivir, non? Este que remata. Que foi un mandato complicadísimo, con moitísimos problemas. Falaban incluso de problemas para xestionar coa Xunta, é dicir, entendo que polas estreiteces económicas que padecían. Trasladaronlle estas queixas ou lle teñen tanto medo que non lle din? Esta é unha pregunta, e a outra é se ten a sensación de que o seguinte mandato, o que comezará o 25, vai a ser distinto deste. Mire, estos anos foron os anos máis difíciles para ser alcalde, ou alcaldesa, sin dúbida. Estos anos foron os anos máis difíciles, a miña opinión, para ser presidente de Galicia, porque cada ano tíamos menos diñeiro que anterior, e así sucesivamente. Hoxe temos 2.000 millóns de euros menos do presuposto que me atopei aprobado no ano 2009. 2.000 millóns de euros menos. Cada ano tuvemos unha media de 1.000 millóns, 1.500 millóns de euros menos. E aos alcaldes lle pasou o mesmo. Fíxese, nesta legislatura os alcaldes estiveron a punto de ver como o seu país pediu rescate, de non poder colocar débeda,
porque os bancos non a mercaban con 600 puntos básicos e de non poder pagar a proveedores. Onte estiven en Moaña. Moaña, no ano 2011, cando chegou o alcalde actual, tiña 20 millóns de euros de débeda. 4 anos despois, en plena recesión económica, Moaña rebaixou a débeda a mitad, ten 10 millóns de euros. Por tanto, os alcaldes fixeron un enorme esforzo. Por eso, na miña opinión, unha dos activos máis importantes que axudou moitísimo a pasar da recesión a recuperación económica e a estabilidade política nos concellos. Hoxe hai moitísimos alcaldes que teñen remanentes, é dicir, que non gastaron o que estaba presupuestado. E a maioría dos concellos están chegando a débedas moi asumibles, incluso débedas cero. Por tanto, foi os 4 anos peores, e eu creo que do ano 15 ao ano 19, a nivel municipal, serán moito mellores. Manuel Cheda. Sí, presidente, ata agora, no terzo de campaña municipal que vai, está basala prioritariamente nunha máxima, que vostedes son a estabilidade, non? Que son ou vostedes ou o caos institucional. Gustaríame que lle explicase como lle vende esa idea aos veciños de Santiago, onde en 4 anos tiveron 3 alcaldes, dúcias de concelleiros, maioría de concelleiros non electos, escándalo tras escándalo, pese a ter maioría absoluta e, por tanto, a base para a estabilidade. Pois mire, que cando tuvemos problemas en Santiago actuamos. A tempo, sí. Mire, si despois da sentencia se acredita que as 7 persoas inhabilitadas, ninguna dela incurrira en ninguna responsabilidade xurídica, penal, que se diga que si actuamos ou non a tempo, o que é sorprendente é que esas persoas se someteran e se viran envoltas nunha primeira decisión judicial que foi revocada de forma inmediata polo órgano jurisdiccional seguinte ou superior. O que quero decir é, mire, nós en Santiago, os erros que cometimos, sin dúbida, intentamos subsanalos, co coste que supuxera, incluso modificando o goberno da Xunta de Galicia. Esos costes, esa forma de xestionar é a do Partido Popular. Temos errores, cometemos errores, asumimos os errores e intentamos solucionalos. Se pode decir, fíxese, si é a tempo ou non. Agora ben, mire, en Ourense e en Lugo, alcaldes en Ourense 2, en Lugo 1, imputados durante toda a legislatura, corporacións enteiras imputadas, tenientes de alcalde, concelleiros, etc. Non pasa nada. Se siguen presentando, non pasa absolutamente nada, e máis, aínda non se pode falar diso porque rompemos o respeto institucional. Santiago, o Partido Popular cometeu errores, o Partido Popular pagou esos errores e no último ano, onde tomamos a decisión definitiva, o alcalde do Partido Popular en Santiago é un alcalde que ten un proxecto para a cidade. O resto, reitero, é un conxunto de radicalismos, de nacionalismos e de insultos que creo que non merece a pena que conformen goberno na capital de Galicia e no Pazo Raxo. Bueno, pois eu para rematar, unha frase dita por vostede, estoy aquí para ser útil primeiro a Galicia e luego a Rajoy. Ata onde está disposto a chegar no caso de que entren en contradicción esas dúas utilidades, ata onde está disposto a enfrentarse a Rajoy no caso de que teña que elexir ser útil a Galicia? Cada vez que o goberno de España adopta unha decisión que creo que perxudica a Galicia, recurrimos. Galicia creo que das comunidades autónomas do Partido Popular que máis cuestións de inconstitucionalidade ou máis solicitudes de comisión bilateral temos formulado. Seguiremos así, pero iso non ten nada que ver. Eu son útil ao presidente Rajoy porque creo na figura política e na honorabilidade personal de Mariano Rajoy. E son útil a Galicia, como non vou a ser útil a Galicia? Se non fora útil a Galicia, os galegos non podían en ningún caso confiar en min. E, por lo tanto, non creo que sean incompatibles, pero se hai que decidir nun conflito competencial entre os intereses de Galicia e os intereses do goberno de España presididos por Rajoy, Rajoy ten que entender que eu me poña sempre ao lado de Galicia. Por certo, Rajoy dixo, somos como somos, falando do Partido Popular, casi cun adxetivo, dígame, como son no Partido Popular? Pois eu creo que a definición de Rajoy é perfecta. Ah, sí? Sí, somos como somos, temos erros, nos caemos, nos volvemos a levantar, cometimos errores imperdonables, tuvemos xente no partido en postos clave que non merecían a pena nin estar nesos postos unha semana e estuveron anos, e temos que echar responsables do que facemos e do que fixemos e asumir o que queiran os ciudadanos que asumamos. Pero o certo é verdade que cada vez que houve problemas en España, cada vez que houve problemas en Galicia, o Partido Popular foi convocado polos ciudadanos para gobernar. Eso é un activo que nadie nos pode quitar. Alberto Núñez Feijóo, moitísimas grazas unha vez máis. Moitísimas grazas pola oportunidade.